pois esta veciña dicíame, era unha muller así, que non tiña home, nin fillos, unha tristeza. E mirábame así como dicindo, como a ti, pero sin decirmo claramente. Esto contaronme en Armenteira, e dicíame, mira, ves esa casa que está aí? Que eu vía perfectamente, e dicíame, pois mira, aí vivía a señora Isolina, que xa era unha señora moi maior, pero que na mesma casa vivía a nai da señora Isolina, que se a señora Isolina era moi maior, a nai da señora Isolina non che digo nada. Berro Bambán presenta Mulleres que viven soas. Isaura é un cuarto propio. A verdade é que eu levo vindo soa dende que comecé a traballar. O sea, mira, vou facer 61 anos, ai, mima. Co cal, creo que vivo soa dende os 28. E foi unha decisión conscientísima. Son desa xeración de un cuarto propio. Como identificar a autonomía e a independencia tamén coa posibilidade de ter unha vivenda propia. Agora sería distinto, porque, claro, as cousas van... Neste momento eu pertencería a outro momento e estaría, creo que, traballando por construir unha comunidade. Pero na altura... sempre tíveno clarísimo. Eu non quería reproducir. Eu creo que moitas das persoas que coñezo, sobre todo as mulleres que coñezo, porque ten máis a ver coas mulleres que coñezo que tomamos a decisión de imos vivir soas, porque iso significa un espazo de independencia que tampouco é certo, non? Como darlle ese valor tan impresionante, infinito, absoluto á independencia. E a independencia non é así, porque somos seres interdependentes. En todas as miñas relacións con diferentes parellas había algo que estaba clarísimo. Nunca compartir espazo. Eu na miña casa... ti na túa casa, e de cando en vez atopámonos na miña, na túa ou noutros lugares. Mas esa decisión, que volvo a repetir, que agora sería diferente. Podería chegar a ser diferente. Que pasa? Que é complexo agora, mas eu que estou, bueno, últimamente así como moi conectada con estes procesos e estes colectivos que aquí tamén están comezando a articularse de comunidades, que pasa que unha cousa é construir unha comunidade, non? De afectos, de afins, mas eu sempre precisaría un currunchiño para... aí agora, neste momento, necesito, por favor, estar soa. Claro, porque estar soa é cando ti decides estar soa. É unha decisión que... E, ademais, estar soa, non estou soa nunca, salvo cando entro neste lugar, o resto do tempo da miña vida é con moita xente. O mellor iso tamén afecta a hora de necesito respirar un pouco, respirar con tranquilidade, por iso tamén ese espazo, non? Bueno, dentro do feminismo, ese lugar de non vou reproducir esa estructura familiar nunca, sí que foi unha decisión moi clara. Nunca quixen compartir. Dame a miña impresión, tamén por onde me relaciono, con que me relaciono, que somos moitas que pertencemos a ese momento deses feminismos onde ese cuarto propio e non repetir eses esquemas desa familia nuclear tóxica. Non sei, pero era afastarnos dai. O sea, moitas nos vivimos así, nos construímos aí, como esa era a independencia buscada,
moitísimas máis cousas, pero había que partir diso.